desde la teoría política. Eu quixera únicamente en nombre da Xunta Directiva do Ateneo de Santiago pois agradecer ao profesor Ramón Maiz, autor do libro, polo seu labor, polo seu esforzo de investigación, pola súa reflexión que nos van a permitir clarexar pois un conxunto de conceptos que están hoxe en riba da mesa, como nación, nacionalismo, federalismo, soberanía, etc. E, ademais, da lectura do seu libro se desprende algunha alternativa para, de alguma maneira, conxugar os valores democráticos, o espacio territorial, as identidades, nunha formulación que ele chama federalismo multinacional. Quixera tamén, lóxicamente, agradecer ao profesor Francisco Camaño, catedrático de Dereito Constitucional da Universidade da Coruña, a súa presencia aquí tamén, a súa disponibilidade para facer a presentación do autor e do libro. Está, digamos, tamén sobradamente cualificado e con aportacións importantes no campo do federalismo, da democracia federal. Recordo aquí o seu derradeiro libro Democracia Federal, apuntes sobre España, me parece que se titulaba. E, polo tanto, pois, penso que estamos en presencia de dúas personas que os investigadores, en os estudiosos do tema federal, nacional e constitucional, que van a dar un alto nivel na presentación deste libro do profesor Ramón Maiz. Sin máis preámbulos, cedo a palabra ao profesor Francisco Camaño. Moitas grazas, boas tardes a todas, a todos. E para min é realmente un placer e unha débeda persoal con Ramón Maiz, por razóns que agora explicarei, estar aquí nesta tardiña para falar dun novo libro deste especialista, un dos grandes en materia de nacionalismo e de federalismo. As razóns son varias. A miña vida universitaria comenzou da súa man e, polo tanto, esas débedas son sempre continuas, pero máis que eso, que é casi unha débeda de formación académica, a miña é unha débeda fundamentalmente intelectual nestes temas. Non é casualidade que eu tamén traballe, inda que ás veces desde outra perspectiva que a miña do dereito constitucional, pero sempre nas estructuras territoriais, a relación entre a soberanía, o Estado, os territorios e como xestionar esos espacios de convivencia. E gran parte, inda que o fago donde o dereito constitucional, gran parte yo debo ao profesor Ramón Maiz. As súas reflexións moito máis quedas, moito máis de fondo, moito máis de pensamento repousado que o que é unha sentencia dun tribunal constitucional, unha lei, un estatuto de autonomía, a unha sentencia do tribunal de Canadiano ou calquer outra resolución inmediata. A obra de Ramón Maiz é unha obra feita dende moitas horas de lectura, dende moitas horas de biblioteca, dende moitas horas de discusión e, polo tanto, máis dende unha tarde permanente de chuvia petando nos cristales con alguén dentro ao lado do lume leendo, estudiando, que é a que ten que estar arranxando outras moitas cousas e atento ao ritmo da actualidade. Eso reflexase moi ben neste libro. É un libro que cando eu o vin chameno, non só para darlle as gracias por el, sino para felicitalo, porque creo que faltaba na obra de Ramón Maiz. Moitas das cousas que están aquí, o autor o recoñece na súa propia introducción, son análisis que fixo noutros momentos da súa vida, en situacións distintas e, polo tanto, en fases intelectuais tamén distintas. O que ten o libro é o produto desa madurez que se vai forxando co paso do tempo. Para no autor o nacionalismo e o federalismo, cecais o nacionalismo que é a primeira enquedanza que comeza xa na súa tese de doutoramento, é unha especie de pensamento constante que vai tallando ao longo do tempo. E, polo tanto, este libro é unha figura poliédrica que vai adquirindo forma progresivamente. E o pensamento de Ramón vai se facendo máis nítido, según se vai lendo no seu conxunto.
vese os elementos de ruptura co paso do tempo, os elementos tamén de reflexión, os elementos de discontinuidade na súa forma propia de pensar e de razoar, hasta que ao final as pezas van encaixando. A min recórdame un pouco esta forma de pintar que ten Antonio López, non? Que quen de estar horas e horas diante dun cuadro, deixalo nun sitio no seu estudo, volver no próximo verán para que a luz sexa a mesma que tivo, volver dentro de 6 anos, dentro de 7 anos, e sempre está nese cuadro permanentemente inacabado, no que busca un pouco reflexar a súa inquietude e os seus sentimentos pictóricos. Pois neste tema, este libro que temos, Nacionalismo e Federalismo, de Ramón Maiz, é xustamente un pouco eso. A obra escultórica feita a base de pensamento e de traballo, donde vai tocando dous temas que, na miña opinión, el me pode correxir moito mellor, son case, cando lees de novo con detemento, son case obsesivos. Por un lado, como mezclar razón e sentimento, que non é fácil nas estruturas políticas. A racionalidade e a emotividade. Hoxe que falamos e estamos casi na chamada democracia sentimental, onde probablemente as emocións e os sentimentos moven máis os comportamentos políticos que a razonabilidade das decisións, neste mundo dos Twitter, dos Facebooks, dos impulsos, de bottom to up, non? De abaixo arriba, maiorías ocasionales que o deciden todo e desaparecen, desorganizadas, polo tanto, e ocasionales, neste mundo da emotividade, dende fai moitos anos, todo o tema da nacionalidade, do nacionalismo, das estruturas trasladadas ao Estado, están pensadas dende esta óptica na obra de Ramón Maiz. Para él, temas tales como a soberanía, a convivencia, o Estado non son só elementos de estructuras xurídicas, sino que son basicamente elementos culturais, formas de ser, e por tanto teñen cargas emotivas, a forma de entender cada cousa, e isto se demostra moi ben non só en como analiza a idea de nación, sino a moito máis difícil da idea de federalismo. O federalismo non é para Ramón Maiz, e eu aí súmome, apúntome como discípulo do maestro, non é exclusivamente un conxunto de instrumentos xurídicos e técnicos que ten o legislador ou técnicos constituintes para armar como unha superestructura xurídica. Non é un problema, por tanto, de competencias, nin de reformar o Senado, de facelo máis bonito, menos bonito, de se é Cámara de Representación, de se hai que dar máis competencias ou menos. É, sobre todo, unha forma de entender a convivencia democrática. É unha variable democrática, variable federal, e, polo tanto, é unha cultura. E donde non hai cultura federal é casi prácticamente imposible implantar sistemas federales. Nun país como o noso, donde tan pronto poñen uns ordenadores nas escolas de Extremadura, salta alguén dicindo que hai unha enorme desigualdade, porque claro, en Extremadura teñen ordenadores e os rapaces en Galicia non o teñen, donde o xuicio absolutamente permanente de agravios comparativos é persistente entre uns e outros. Que cultura federal podemos esperar? Por lo tanto, os intentos de artellar modelos federais sin unha cultura política de reflexión, e digo cultura política non partidaria, sino social, acerca do que é o federalismo ben entendido, é unha reflexión de fondo que poderedes encontrar neste excelente libro de Ramón Maiz. Primeiro, que a nación e o nacionalismo. E arranca, digamos, dende os padres fundadores da Constitución norteamericana, os verdadeiros artelladores e creadores do federalismo actual, hasta a reflexión sobre a nación de Renan, pasando por o concepto de sentimento cívico e arraigo na Francia golista ou na época revolucionaria co pensamento de Sieyès acerca de cal é a idea de nación. Todas estas pezas foronse labrando pouco a pouco unha arriba de outra, mediante análisis reposados, sin pretender quitar grandes conclusións teóricas, sino cada conclusión na súa peza, no seu momento, e a partir de aí esta obra acaba con unha conclusión que podemos ou non compartir, pero que ten sobre todo un background, un fundamento moi profundo, moi arraigado no pensamento político, na análise política e sobre todo tamén nas vivencias políticas, que é o elemento máis importante. E é a defensa que fai Ramón Maiz da posibilidade, e eu aquí teño as miñas dúbidas, que despois falaremos se toca no debate, sobre un federalismo plurinacional como solución posible para algúns estados que teñen
como o noso, algúns problemas de configuración dunha mesma realidade, como un proxecto de convivencia colectiva. Como arranxar ese proxecto de convivencia colectiva intentando integrar o que el chama un concepto non nacionalista de nación, que é un concepto verdadeiramente atractivo, que non ten nada que ver con isto que se chama patriotismo constitucional, con isto que se chama civismo multicultural, ten diversas expresións. Na definición que lle dá Ramón Maiz ten un concepto e un punto ben distinto. A él lle preocupa precisamente que os nacionalismos, sexan de Estado ou sexan periféricos, teñan provocado na grande maioría de opinión pública, das opinións públicas, digamos, un certo desapego, un certo cansancio, un certo desentenderse deste discurso do nacionalismo, unha certa fatiga de soportar permanentemente esta loita entre uns e outros. Cando el defende un concepto non nacionalista de nación, o que quere decir é, ás veces as maiorías políticas utilizan palabras como patriotismo cívico sinceramente para agochar un nacionalismo mayoritario. E, polo tanto, baixo este tipo de estructuras, eso que tamén se chama nacionalismo banal, ao final o que aparece é un nacionalismo unilateral que pretende, de alguna maneira, sin decilo, ser un nacionalismo que pouco a pouco no proceso de integración vaya agotando aos demais. Sin embargo, o que el chama un nacionalismo ou un concepto de nación non nacionalista é xustamente o contrario. É unha nación cívica donde non cabe os nacionalismos excluíntes, nin por tanto a idea de querer dominar. Antes ben, sería a idea de unha construcción na que a maioría de algún xeito admite e controla as súas propias limitacións, non para facerlle uns sitios demais, sino para pactar cos demais, en igualdade casi de plano, e esta é unha das ideas do federalismo, casi de orixe, en igualdar unha forma posible de convivencia. Xa sei que isto pode sonar aos que estades aquí como elementos demasiado teóricos, pero embargantes, eu sí que como constitucionalista vos lo quería afirmar, teñen unha plasmación xurídica inmediata. O pensamento de Ramón pódese traducir prácticamente en un montón de asuntos que estamos a tratar a cotío. E este tipo de enfoques e de reflexións que non son as habituais, que son as que non vemos xa nas páxinas dos diarios, porque están pendientes dunha comunicación acelerada e acabaronse aqueles editoriales ou aqueles artigos de opinión profundos e reflexivos. Todo isto que imos perdendo, eu vos invito a que o podades recuperar con certa complexidade, verdad? Non é unha cousa sinxela de leer, é unha cousa para pensar este libro de Ramón Maiz, para pensar sobre o que propón e para pensar sobre o que outros pensaban e reflexionar da súa man. É un libro, polo tanto, complexo, pero un libro tan fructífero cando se concluye, e un pecha a última páxina, séntase e despois de ver todas as reflexións, as opinións, os momentos da historia, as propostas que o recorren, sentarse e empezar a pensar sobre o que nos acontece, porque de feito, se estes libros existen, como de Ramón, e teñen unha actualidade, é porque España existe nas condicións que está existindo. E non somente o noso país, e o Reino Unido, e Bélgica, e Canadá, e moitas outras democracias, donde os problemas das identidades están a florecer baixo diversas fórmulas, e, polo tanto, temos que buscar como as democracias son quen de xestionalas, facendo compatible a regla da maioría co entendemento, sin embargo, das diferencias. E ese xogo de equilibrio é tan vital para nos sobrevivir como comunidades democráticas, polo menos como democracias non iliberales, sino con certa cultura liberal, deberíamos telo casi como un elemento de cabeceira, léelo tranquilamente, sosegadamente, como eu o fui escribindo, línea a línea, páxina a páxina, e disfrutar do coñecemento que nos vai a transmitir. Ramón ten a mala manía de leer todo o que despois cita, e iso supón, como veredes, o complexo de apoio nas súas lecturas, que solamente como fai as citas ao pé de páxina, somente eso, xa por si só
é unha verdadeira biblioteca de información para os que se queren achegar a este tipo de análisis. É o análise non dun especialista, sino dun superespecialista que leva anos dedicado a este tipo de asuntos e donde calquer línea, calquer comentario dos que aparece, e moitos son fundamentais, eu vou só a coller un dos últimos para darlle despois a palabra, son importantísimos. Por exemplo, hai unhas líneas donde se nos di que non é de todo certo que primeiro fora a nación e despois o Estado. E un xa di, home, isto é verdadeiramente non é o habitual, non? Normalmente se nos di que primeiro é a nación e despois o Estado. Que o proceso de formación do Estado moderno, o proceso de formación das nacións, son procesos que foron da man durante moito tempo. E que ao facerse o Estado, ao facerse a administración, naceron as fronteiras, e ao nacer as fronteiras os sentimentos de identidade dos espacios e as escolas públicas, e, polo tanto, formas de condicionar culturas generalizadas, e que estes fenómenos que se van producindo da historia non son tan simples como a menudo se nos contan, senón que revisten complexidades inherentes moi grandes, moi fortes, e que, polo tanto, realmente cada Estado tende a crear ou a constituir a propia nación, cuestión distinta que nese proceso haxe algúns Estados que non teñan logrado esa solución final e, polo tanto, teñan que buscar agora soluciones dende a democracia intermedias ou máis posibles. Ou tamén, cando nos di, por exemplo, que isto de que o nacionalismo é unha cousa absolutamente alexiada da democracia, pois non é do todo certo. De feito, a idea de democracia parte históricamente tamén das necesidades de construir nacións e, polo tanto, de facer partícides a xente nas estruturas de decisión na comunidade. Todas estas complexidades están neste excelentísimo libro, magnífico na súa escritura, magnífico no seu pensamento, e que son de unha absoluta actualidade. Eu pecho, polo tanto, a miña pequena intervención agardando que o podades mercar, que o podades ler e que podades disfrutar co mesmo, pensando en compañía doutros ou en soedade acerca das moitas cousas que a vida nos ten enseñado, que o pensamento de outros ten posto de manifesto e que acaso nos perdemos porque vivimos a ritmo de un tuit, a ritmo de un programa de televisión, xa non de películas de cine que son moi longas, sino de series de plataforma que podemos baixar, e frente a eso, lecturas como estas son absolutamente recomendables. Moitas grazas. Moitísimas grazas, Fran. Moitísimas grazas, ante todo, a Ateneo pola invitación que me vai permitir dialogar sobre algúns dos contidos da miña proposta desenvolta neste libro Nacionalismo e Federalismo. Moitas grazas tamén a todos e a todas que asistides a esta presentación, que quixera que fora máis que nada un diálogo máis que contar a cerna dos traballos que aquí se recollen. A verdade é que casi o mellor sería que despois da intervención de Fran eu calara e pasáramos ao turno das preguntas, e ben se ve na desmesura dos seus eloxios o rango da súa amistade de hai moitos anos. Pola miña parte, que decir despois desto? Algúns apuntamentos de que hai sobre por que se escribe este libro, porque entendo que había que escribilo. En segundo lugar, como abordo e trato de abordar os temas, e en terceiro lugar, que é o que sosteño, que é o que argumento en breve neste libro. Pois brevemente, comezando polas razóns. As razóns teñen menos que ver en conto ás veces algunha das súas páxinas e do que poidera parecer co prurito académico de acumular publicacións e impacto que con algo que no 19 se chamaba a causa non no sentido das ciencias, de buscar a causalidade, senón a causa os cruzados da causa, os cruzados de la causa, é dicir, é unha razón de compromiso político, había conta de que en España dase unha anomalía extraordinaria na que, sendo como é un país plurinacional,
pois a construción das súas estructuras constitucionais, políticas e mesmo ideolóxicas dominantes se fixeron desde a Revolución e a Constitución de Cádiz ao marxe e en oposición directa ao recoñecemento da diversidade. A anomalía de que estamos en un país, o único país no mundo, no que federalismo quere decir balcanización de España, ruptura do Estado e non o que se ven dicindo do século XVIII, construir unha unión federal. Anomalía, en fin, de que o propio Estado que se comezou a edificar na Constitución do 78 tiña algúns componentes fundamentais de índole federal, só que se facía federalismo, tamén antifederalismo, sen decilo. E claro, a base de tanta negación da tradición, de tanto liberalismo, por decirlo en palabras argüelles, de que teño por ben a ser liberal na medida en que podamos rematar dunha vez para todas co federalismo, frase textual do gran líder e orador, el divino, chamaban, da Constitución de Cádiz, pois temos na cerna do noso código xenético, político, institucional, esa idea de unidade, de homoxeneidade e de nacionalismo de Estado que aspira a ser liberal tamén sin conseguirlo de todo e, polo tanto, teño que confesarlo, a idea fundamental é tentar de participar na batalla ideolóxica. O ideario federal en España de tan perdido, de tantas diatribas que ten sufrido e tantas malinterpretacións e falseamentos, mesmo da propia tradición federal e republicana que temos no país, pois necesita unha defensa, unha argumentación extra, se se quere decir así, requintar conceptos que se dan por sabidos, analizar de onde veñen toda esta xenreira que a idea de pluralismo, de federalismo supón. Por lo tanto, é esa idea fundamental de participar nunha loita ideolóxica que move esta reflexión. A dereita política ten convencido a opinión pública española dai moitos anos de que federal é justamente un insulto. Recordemos a Galdós, cando vexo usted, don José, moi federal esta tarde. Seguimos nesa perspectiva. Federal é desunión, fractura, cando, dentro do século XVIII, mesmo antes, o primeiro libro federal é o de Altusio, a política de Altusio do século XVII, de 1603 exactamente, resulta que o federalismo se chama vencellar os simbióticos, é simbiose. Xa en Lucrecio falaba de federa natura, federal, quere decir precisamente iso, establecer unión, pacto, acordo, e confianza, fedus e fides. E aquí, sin embargo, non. Por lo tanto, ese esquecemento da tradición que nos leva a que teñamos desmemoriado a alguén que escribiu o mellor libro político do século XIX español como Pi Margall e as súas nacionalidades, algo asombroso, ainda actual cando se lea a día de hoxe polo que di de España e de Europa, por esa tradición de insistir en conceptos viciados como o de soberanía, sexa soberanía nacional desde o Estado, sea de soberanía contra o Estado, como agora insistirei, en definitiva, necesita justamente invocar de novo esa loita política. A causa, o federalismo non nace simplemente porque teñamos algunhas estructuras federais, necesita un combate ideolóxico e a teoría, neste caso, a teoría política sirve para darlle, diríamos, as argumentacións ideolóxicas, pois, contrastabilidade, facelas máis sistemáticas, clarificar conceptos e proceder críticamente. Esa é a miña idea, proceder empregando que, pois, decíamos antes, como tento facer isto? Pois acudindo a disciplinas varias para darlle unha ollada ao tema que é moi complexo, pois desde a historia do pensamento, desde a ciencia política e desde a teoría política. Desde esa perspectiva, pois analizar conceptos e argumentacións que vimos dando por sabidas e autoevidentes dentro do século
XIX, como mínimo, e que, sin embargo, pois son extraordinariamente problemáticas e nonsense, moitas delas. Non dispoño de tempo, pero poño dous conceptos fundamentais que escoitamos todos os días. Primeiro concepto, o concepto de soberanía. Claro, soberanía é un concepto teolóxico secularizado que nos supón pensar a política en termos de poder, por decirlo nos términos dos clásicos, ilimitado, indivisible e indelegable. Claro, pensar o poder quer do monarca, quer da nación, do pobo, ou mesmo do parlamento more británico, nos termos de un poder que en algures reside un poder ilimitado, fainos incapaces de pensar o poder político democrático horizontalmente. O problema da soberanía non é que haxa trasladala de monarca ao pobo ou a nación. O problema da soberanía é que é un concepto inservible para pensarmos a democracia. Absolutamente inservible, porque entende que en algures reside un poder último, decisivo, e isto xa foi sometido a crítica, por eso acudo á historia do pensamento político, primeiro por Madison, cando nos di que o sistema de Estados Unidos ou asume a perspectiva teórica da soberanía compartida, isto que aquí en España sona como unha enormidade, o di Madison, gran revolucionario e radicalón, como todo o mundo sabe, que discutía con Jefferson, e era a versión moderada da independencia. Se a soberanía non está compartida, o sistema de Estados Unidos de América é unha quimera. En segundo lugar, por Sieyès, na Revolución Francesa, cando di que se asumimos a idea de constitución, dentro dun Estado constitucional non hai lugar para soberano algún, porque todos os poderes están limitados. Son dúas críticas teóricas, de vagar e con moita precisión, que non teño tempo para desenvolver, pero decisivas e fundamentais. Tan é así que cando se recupera o concepto de soberanía na súa máxima expresión, ven da man dun gran teórico do nacionalsocialismo, neste caso, que Carl Schmitt, que descubre cal é a esencia da soberanía. A esencia da soberanía é soberano quen decide o estado de excepción. Efectivamente, porque somente en termos de abolición do dereito, da limitación, da idea de que o poder está limitado, é pensable que en algures, sexa o pobo, a nación, ou quen quer, existe un poder desas condicións. Trasunto secularizado da omnipotencia divina. Nin máis, nin menos. Se queremos facer democracia, acudir a ese concepto, sexa desde o Estado contra o Estado, a soberanía nacional se rouba para un, se nega para outros, estamos presos da mesma trampa conceptual. E como dicía Tabucchi, as palabras son as cousas. Se queremos facer unha democracia, non podemos construíla á altura dos nosos tempos con vocabulario inútil e menos que reviva a teoloxía política. Referido a argumentos, pois, por exemplo, o argumento reiterado ata a saciedade do Estado-nación, sexa na versión Estado nacional, cada Estado somente admite dentro das súas fronteiras unha nación, teoría do Estado nacional, ou na súa contra, principio das nacionalidades. Cada nación ten dereito a ter o seu propio Estado. Claro, esta autoevidencia de que o fin do Estado é ter dentro de sí unha soa nación e que toda nación está destinada por non se sabe que estranas de teolóxicas razóns a dispor dun só Estado, isto é monoteísmo, isto é monismo absolutamente esencialista, desprovisto de argumentación alguna, simplemente porque sí. E o que é increíble é que a gran contienda entre nacionalismo de Estado e nacionalismo contra o Estado, que se molen a paros e se levan e deu lugar a moitas perdas de vidas humanas e a guerras e batallas intensas durante 2 séculos, resulta que comparten a mesma premisa esencial, que é a premisa do monismo. Un Estado, unha nación, un Estado. Tanto ten. Son argumentos que, do mesmo xeito que a soberanía nos impide pensar en horizontal, entender soberanía compartida e, polo tanto, principio de competencia, nos leva sempre a pensar en xerarquía, en verticalidade, a esa pirámide que situamos no cumio da pirámide, esa obsesión. Somos a nación, é o pobo, o parlamento, o rei, quen? Atese o argumento desta antítese de Estado e nación, desa mímese, pois leva tamén a imposible pensar o gran desafío que temos na actualidade, por ser xenerosos na actualidade, porque este é un problema que se pensou na disolución do Imperio Austrohúngaro, e xa hai bibliografía daquela de que fala, non coinciden as fronteiras cas nacións, cas linguas, e, por lo tanto, o problema e o desafío é o pluralismo. Como podemos pensar cun esquema monista, monoteísta, pensar o feito indeclinable do pluralismo de religión, de lingua que temos en cada territorio, por moi pequeno que sexa? A idea de que hai, por fin, unha homoxeneidade faise somente ao coste da depuración e a ablación do heteroxéneo do xéneo do povo. E iso non ten máis
que diversos graos de imposición dun criterio mayoritario, unha cultura que é a cultura da maioría, dun Estado nacionalizador, non nacional, como se di, non, o Estado nacional é Estado nacionalizador, derruba todas as nacións interiores, proíbe as súas linguas, e as nacións que queren ser Estado o queren a súa vez para facer o que fixo o Estado Nacional no seu día, é dicir, impoñer no mesmo territorio ao servizo dunha maioría nacional dunha lingua, reproducindo miméticamente o proceso. Non nos engañemos, isto é a batalla, é feroz, pero a presuposto teórico que reside tras ambas posicións é o mesmo. Como vos recoñecer o pluralismo que é o noso gran desafío, a convivencia entre diversos de religión, de modos de vida, de sexualidade, de linguas, de culturas, dentro dunha cidade, como menos dentro dun país, por máis pequeno que sexa, España, Alemania, Cataluña, Estados Unidos, Santiago de Compostela. O pluralismo é o noso desafío. Como establecer, acomodar a convivencia? Non ten resposta desde esa lógica ninguna. Nesa perspectiva, que é o que se sostén aquí? Pois o punto de partida no que se ancora teóricamente pois esta idea de federalismo plurinacional é debedora dunha reformulación tanto da idea de nación como da idea de federalismo, como apuntou Francisco Camaño antes. Por resumir, eu diría que o que vexo en ambos os dous elementos, nación e federación, a miña perspectiva é que ambos os dous non son estructuras, nin estructuras étnico-lingüísticas, nin estructuras político-institucionais, que son procesos contingentes, abertos, con antagonismo político, e que, polo tanto, a política é o elemento constitutivo, non é unha estructura, unha lei, unha constitución, non é unha etnia, unha lingua previamente dadas, é justamente ese proceso, a nación como un proceso de construcción contingente que pode triunfar ou fracasar e, sobre todo, o que é máis importante, que pode dar lugar a unha nación xenófoba ou a unha nación incluinte. E a federación exactamente igual. As federacións non son estructuras estables. Aquí falamos en España sempre, compre pechar o sistema. Cando pechamos o sistema? O federalismo é, por definición, sin teito. Porque é negociación. É gobernar mediante acordos. E acordos entre iguales son acordos revisables a medida que cambian as cousas. Por lo tanto, a federación é tamén unha idea adaptativa, é un proceso. As federacións que triunfan son aquelas que son flexibles, que evolúen no tempo, que cambian, que revisan, corrixen institucionalmente os seus hábitos, que desenvolven unha cultura federal adaptativa. Por lo tanto, isto nos leva a desbotar calquer tipo de esencialismo dunha idea de nación, sexa España, sexa Cataluña, a idea de pensar as nacións como conxuntos sempre en construcción, plurais, resultados contingentes de procesos, e desde logo, pois non, esa idea de endébeda con diríamos así, con un exterior constitutivo, sempre hai un outro, a veces o outro está dentro de nós, fronteira interior, concepto de Fichte, outras veces pois, é o inmigrante que chega, outras veces é o que non participa dos procesos da maioría nacional, sempre hai alguén que non é dos nosos, ou non enteiramente dos nosos, e, polo tanto, cidadanía de segunda. Moitas veces, fixadevos nesa perspectiva, atendemos para calificar e entender as nacións, a que obxectivos se piden? Autodeterminación, secesión, federalismo, autonomía. Isto é absolutamente engañoso. A operación decisiva de todo nacionalismo, desde o contra o Estado, é precisamente a definición do nosotros. Quen somos nós, quen son eles, que é o propio, que é o alleo. E, en última instancia, quen é un amigo, quen é o enemigo. Esa é a tarefa fundamental intelectual e política. Mais que consecuentes se lle derivan, se falamos logo de secesión, federalismo, confederación, o que queiramos falar, todo está condicionado por como construímos o nosoutros. E o noso, o propio, frente ao alleo, e a quen non é dos nosos. Cambiamos rapidamente como vemos a perspectiva. Por eso, a revisión do concepto de nación é absolutamente fundamental. No mesmo que pasa ca concepción do federalismo. Si asumimos unha idea de federalismo, pero pensamos, federalismo, eso sí, pero, por decirlo en terminoloxía do 19, sano e bien entendido, como se decía do regionalismo.
é dicir, cooperativo, é dicir, simétrico, pois non estamos entendendo nada. Ningún federalismo foi nunca simétrico. E o federalismo cooperativo é un invento alemán que non só non funcionou en Alemania, que o están desmontando de aí 20 anos, a lo menos, que me corrixa Fran, pero a idea básica é que o federalismo é unha estrutura adaptativa que nos fornece de elementos fundamentais, pero fundamentais precisamente porque se adaptan, porque son flexibles, son elásticos, non son ríspetos, non teñen ese rigor constitucionalizado, esa obsesión desde o Estado contra o Estado. Eu tiña isto moito con Carles Viver, que xa nos visitar certo tempo, compre blindar as competencias, pero as competencias son carentes de blindaxe, non se pode blindar nada. Levamos a unha obsesión regulamentista onde a realidade sempre vai superar calquer blindaxe. Pero leíamos esa perspectiva do federalismo como modelo adaptativo que permite un goberno multinivel. Multinivel quere dicir non somente do Estado e das nacións internas dentro dese Estado e as rexións, sino tamén cara arriba, cara a Europa, e tamén multinivel cara abaixo, porque o federalismo se esquece moitísimas veces é municipalista. O poder non hai nunha nova centralización. O poder municipal é a base fundamental en todos os teóricos do federalismo, constitúe o auténtico goberno das cidades e, polo tanto, o federalismo é municipalista. E, ademais disto, o federalismo desde Altusio é igualitarista. Non podemos pensar a igualdade material se non hai unha base territorial de solidaridade interterritorial. Non nos engañemos. Claro que a renta, imposto da renta, o pagan as persoas e non o pagan os territorios, sí, pero son precisamente os mecanismos redistributivos. Se non temos solidaridade, se construimos un mundo de pequenas estados-nación, cada quen coas súas fronteiras, e poñemos dificultades, estamos indo directamente contra o ideario fundamental da esquerda do republicanismo, que é a igualdade material. Canto máis pequeno o espacio, menos solidaridade, e, polo tanto, desmontamos o mecanismo de transferencia de recursos no que se basa en calquer política de benestar, de redistribución e de predistribución. Non nos engañemos a este respecto. Un discurso independentista, lonxe de ser apoteose da democracia, con todos os respetos, é un discurso que deixa admitir, resulta perfectamente admisible desde postulados neoliberais, pero desde postulados da esquerda, a asumir que pequenas nacións co seu estadiño a ver se construímos e ir directamente ca cerna fundamental da igualdade material. Impide, mediante territorios pequenos e valados, xustamente o que xa descubriu, por certo, teóricos como Otto Bauer, pois hai ben tempo, a principios do século XX, no desmembramento do Imperio Austrohúngaro. En fin, federalismo nesta perspectiva que supón, xa para ir rematando, pois supón cousas ben concretas. O meu plantexamento, digo, é desa teoría política, é dicir, que temos que cambiar, que maneira de pensar as cousas, o mundo, que vocabularios, que conceptos novos. Pois significa cambiar bastantes cousas. Por exemplo, algúns xa foron saindo, reemplazar a soberanía nacional pola soberanía compartida, o que quere decir prescindir do vocabulario da soberanía dunha santa vez. Reemplazar o Estado nacionalizador, sexa o Estado-nación clásico, sexa novos nacións co seu Estado que aspiran a telo precisamente para, por dicirlo en termos de Bildu no seu día, nos aspiramos non á independencia de Euskadi, queremos a independencia para euskaldunizar Euskadi. Esta é a esencia e esta é a verdade do proceso, un Estado etnocrático e nacionalizador. Sempre repetir o que fixo o Estado-nación no seu día en pequeno, en territorios máis pequenos. Homoxenización, ideal de homoxenización frente ao pluralismo. Reemplazar o que semella evidente desde a democracia. Unha democracia republicana non hai dereito de autodeterminación, pero que isto dun dereito pode haber unha pretensión de autodeterminación, pero mesmo esa está mal formulada, porque en democracia republicana non hai autodeterminación, hai codeterminación. Temos que decidir conjuntamente, e dai que os procesos en Quebec e Escocia, que tanto se poñen de manifesto, son de codeterminación, de arranxo e de acordo. Que é iso da autodeterminación? É menos como un dereito natural. Volvemos aquí o pensamento anterior a Kant. De que estamos a falar? Frente ás, digamos, as declaracións unilaterais de independencia, pois o federalismo que propón é algo que pode sonar a comunión dos santos e unha Arcadia feliz, pero son acordos
acordos e negociación de espacios multilaterais, de interdependencia. Este é o elemento, a interdependencia democrática. Iso quer decir que nos forza a chegar a acordos, a acomodar, a non impoñer unha soberanía do Estado, por certo, a non recurrir a estatutos, como se acaba de facer, a non publicar sentencias como a que publicou o Tribunal Constitucional. Gran demostración de nacionalismo español, na que logo podemos volver a insistir, aproveitando aquí a presencia de Cámara. A idea dunha cultura mayoritaria, como se un territorio tivera unha cultura, unha soa lingua, o plurilingüismo, o federalismo lingüístico é o elemento fundamental. Decía antes Fran, tamén as emocións, claro que sí, porque adoitamos entender que o federalismo é unha paisaxe fría de institucións e deseños moi requintados, pero que o propio do nacionalismo son as emocións. Claro, o propio do nacionalismo da moita parte, de boa parte do país, non de todos, aí distingo tamén entre tres tipos de nacionalismo, hai unha certa tendencia a empregar emocións que son moi vistosas e moi efectivas políticamente, como son a xenreira, o resentimento, isto está moi estudiado en ciencia política, a produción do resentimento, do odio, como pasións mobilizadoras. O federalismo ten as súas propias emocións, non é simplemente un esquema intelectual e xurídico. A emoción do federalismo é a empatía, a capacidade de poñerse en lugar do outro, é o que facilita precisamente esa idea federal, decimos sempre, que ven de fedus, de federación, de acordo, sí, pero ven tamén de fides, de produción política da confianza. No vocabulario indoeuropeo a raíz é a mesma. Fides, confianza, de xerar confianza entre os actores. En fin, o federalismo, por lo tanto, nesta perspectiva plurinacional, decía ao comezo, esta é unha causa, evidentemente, necesita unha causa ideolóxica, pero hai tamén unha vantaxe. Esta é un experimento que se leva facendo 2 séculos, que o que en España entendemos por excepción é a norma. O 65% da población mundial vive en sistemas políticos federais. A excepción son os sistemas unitarios, non os sistemas federais. A ver se nos aclaramos dunha santa vez. E temos exemplos de todo tipo, e polo tanto se está realizando, e podemos comparar e ver que institucións, que sistema fiscal funciona mellor, que distribución de competencias, se sirve de algo ao Senado ou temos que pechalo, no que cada vez máis estamos de acordo que me acompañe máis eu. Pois estas son as preguntas. Que ocorre? Que así pensado, decíamos, isto non é a comunión dos santos traída á terra, isto non é unha Arcadia feliz. Hai un problema que non se pode ocultar, é que a manipulación das emocións como odio, a xenreira, o axitar e tremolar das bandeiras é moito máis mobilizador políticamente, é máis elemental pero máis mobilizador. O discurso federal é de propoñer solucións máis complexas a problemas e situacións complexas e, polo tanto, menos acaído, se se quere, non porque non teña emoción, sino porque a veces é máis requintado, require sutileza, require negociación, e máis vale un insulto que 3 argumentos ben trabados. E isto, pois, o estamos comprobando, todos os nacionalismos se retroalimentan, e pouco espacio hai para se o nacionalismo quere desviar a súa posición, porque enseguida, o vemos no caso de Esquerra, no caso de Cataluña, se un quere introducir, sí, pero non sei que mantemos o bilingüismo no futuro Estado catalán, pois enseguida se saen 200 fundamentalistas a decir que non, que o castelán é o idioma do imperio, que hai que abolilo e expulsalo do sistema educativo e comunicativo de Cataluña. É moito máis mobilizador. Hai que recoñecelo. Os argumentos, adoita pasar moitas veces en política, que os argumentos máis mobilizadores son ética e políticamente impresentables, e, pola contra, os máis presentables pois teñen serias dificultades de movilización porque requiren ideas, conceptos, argumentacións. Pero iso non quere dicir máis que isto. Como decía Aureliano Pereira, membro esquecido do Partido Republicano Federal Galego en Lugo hai moitos anos, no século XIX, decía todo iso que quere decir, pois que non se nos fale de xestión, que non se nos fale de técnicas, de dereito, senón, non menos, senón máis política. Isto quere decir que todo isto hai que traballalo. Únicamente quere decir que hai que traballalo políticamente, que non podemos seguir facendo federalismo sin sabelo, sin mencionalo,
A maxia das palabras, claro que sí, é que os vocabularios é parte da loita fundamental en política, as ideas, os argumentos. É que estamos en retroceso, que non hai que deixarse levar. Claro que é unha batalla política, máis política, que decía Aureliano Pereira. Os federalistas republicanos defendemos máis, non menos política, por certo. A mesma, e remato, a mesma consigna dos federalistas europeos. Máis política, máis democracia, non máis Europa. Ollo, máis Europa si é para máis política e máis democracia. Non nos vale calquera Europa. Non é Europa dos mercados desregulados e do capital financiero. Ollo, federais din máis política porque máis democracia. Por certo, remato cunha pregunta. Estamos en vísperas de eleccións europeas, eleccións estatais, eleccións autonómicas, eleccións locais. Que perspectiva e visión vencella ambos os 4 niveis de loita política? A Europa dos Estados, cecais, a Europa dos povos, da que tanto se fala, a Europa das cidades. A única visión que incorpora as 4 dimensións fundamentais como goberno multinivel de batalla política é o federalismo. Convería reflexionar sobre isto. Pola miña parte máis nada e moitísimas gracias.